amiguinhas e amiguinhos de Moraña, de Amilda, profesuxi. Que tal estamos? Ben sabedes que son eu. Espera, que vou fazer un pouco de xinase. O señor Apalpador, que viña das montañas de Lugo. Dos Ancares chamábase Palpabrigas. Do Courel, Palpador. Das montañas de Ourense, Pandigueiro. Baixábamos castañas asadas para os nenos e as nenas que tiñan fame, porque neste país houve moita fame, nunca o esquezades. Neste caso, este ano, quero vos pedir un favor do Apalpador. Agasallade verbas, agasallade verbas da nosa lingua, agasallade verbas da nosa lingua, pero vivas. Por exemplo, Carballo de Moraña, Freixo a Ciñeira, Buxo Castiñeiro. Por exemplo, chuvia, choiva, nebo, neboeiro, nubeiro, vento, ponte, fonte. E como podedes agasallar? Pois moi ben, moi sinxelo. Cuidando dos carballos, dos freixos, dos buxos, non tirando lixo, coñecendo o nome das árbores, coñecendo os vosos ríos e regatos. E que máis? Pois tamén podedes facer outra cosa moi importante. Consello do Apalpador. Cada un ca súa man na súa barriga. Moved a súa man e decide comigo. Apalpa barriga son. Apalpo a barriga, camiña a man e traio castañas asadas as nenas e nenos que comen san. Moita froita. Ameixas, abalás, laranxas, mazás. Moitos caldiños. Moito leite das gandeiras do país. Moraña. Moito mel, moitos zumiños ecolóxicos e moitos contos, porque os contos alimentan debaixo deste fermosísimo carballo, que parece vivo, verde, intenso. Vou vos agasallar un conto, vou vos cociñar un conto, vou vos dar de comer un conto de Cea de Nadal. En principio eran elas, as árbores, grandes, pequenas, fermosas, febles, diminutas ou xigantes. Despois chegaron os seres humanos, que tamén eran grandes, pequenos, diferentes, ata que un día conviviron. Elas eran sombra, as árbores, e os humanos eran poesía, como Rosalía. Humanos e árbores abrazábanse. Pero un día os humanos esqueceron, ou algúns humanos, queimáronos, taláronos, ensuciáronos, además ensuciar os nosos amigos os ríos, o mar e todo. Ata que un día unha nena de Moraña, de Amil, pasou por aquí, ficou dormidinha destos, debaixo destos húmidos carballos que entraron no seu corazón, e cando despertou, a nena plantouse. Cando todo mundo viña por Moraña, sabes que facía? Viñase plantar nos bosques. E cando todo mundo plantouse, nais, pais, nenas, nenos, cociñeiros, mestras, mestres, dos coles, da Galiña Azul, de todos, todo mundo plantouse. Pero plantáronse en contra das guerras, dos incendios, da contaminación, do cambio climático, como se foran Greta Thunberg. Plantáronse en contra da violencia de xénero. E a ese tempo chamámoslle esperanza. E a chuvia, a choiva, regou a esperanza. E ese foi un tempo diferente, amiguinhas e amiguinhos. Eu quero felicitarvos o Nadal con esta outra verba. Está anoitecendo. O luar, anoitecer. Ai, que verbas. Atención, vou vos agasallar, vou vos tocar o meu corazón. Coitade, peitoque, madeira de teixo. Neniñas e neniño de Moraña, feliz Nadal, ventureiro, aninovo, 2021. Tamén de parte do señor Cabaliño Río Lorde, madeira de Bidueiro. Sabedes que no coro temos un problema, non temos uvas para despedir o ano. O que facemos sempre, despedimos abrazando un árbore, entramos no ano abrazando outro árbore. E eu vim das tres árbores máis fermosas que hai aquí. Amigo Carballo! Aperta, aperta, aperta. Feliz ano! Oh, ai, grazas, Carballo. Danos forza e saúde. Baños de bosque, adeus, amiguinhos. Outro. Apalpador. Ata o ano que ven, amigas e amigos.